Los más pequeños de la casa son los principales destinatarios, pero la Aula da Natureza pone especial empeño en que los mayores se sumen también a participar organizando actividades como los paseos de outono que comienzan este mismo domingo o la pesca sen morte. E é un espacio magnífico para que tomen conciencia con a variedade, a diversidade, a gran riqueza que ten o noso entorno, tanto flora, fauna, e o resto de actividades que se realizan. Que queremos educar é aos cidadáns para o tempo libre. Estamos convencidos que na nosa cidade hai unha amplia oferta cultural, lúdica, pero nos incidimos desde unha perspectiva educativa. El año pasado el aula tuvo un total de 3.000 usuarios. Este año mantiene propuestas tan atractivas como la observación de aves en el Miño, las conferencias sobre el lobo, la semana de reciclaxe, os maios e infinidade de actividades que llenan todo el calendario.